Hoxe estudaremos as vogais tónicas e átonas. Vaian á páxina 394. Como se di, bola ou bola? Non sei. Ajá, aí estás. Quédase boa tarde. Queda así. Ves a Ramoura? O qué? A serie dos madeiristas. De cando en vez? Non és unha Serra Moura. Non, a verdade. E pódese saber por qué. Vino ao principio, pero non me engancha. Como pode ser que non te enganche? Con esa parella, Román e Ales... Morreu. Morreu? Morreu? Spoiler. Que? Non o sabía. E dirmo así. A ver, pensa. Bola, bola, Non é bola. tan difícil, home. A ver. Bola, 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 bola. A ver, logo, dice bola ou dice bola? Non sei. Mima cantísima xente veu hoxe cear. Mirade a ver se queda algún sitio no fondo, que aquí para traballar non, pero para comer ven todo o mundo. De primeiro, teremos pulpo a feira. Ao que non che queira picante, que o pidas en el. Un aplauso para Lucho da Pedreira, que veu picar. E de segundo, como non, teremos churrasco e criollos. Este ano, Toñito non puido vir, pero trouxemos a Pepón, o fillo da Hortensia de Ramil. Os meus gustos son moi peculiares. Non o entenderías. Pois explícamo. Veña, e despois probamos isto, vale? Aquí nada. Gracias. Meu Veña. Deus. Camela. Responde a miña pregunta. Dice bola ou dice bola? Contesta! As dúas. Ves? Non era tan difícil, verdade?